E desde Benega temos claro que para loitar contra a violencia machista necesitamos de todas e todos. E quero facer fincapé en que tamén necesitamos que os homes se impliquen na loita contra a violencia machista. Precisamos que os amigos, os compañeros de traballo, os pais, os irmáns, as parellas, os mozos e mozas e adolescentes se impliquen realmente na loita contra a violencia machista, porque para avanzar na igualdade e na liberdade das mulleres tamén necesitamos que a outra parte se implique nesa loita. Por eso, este ano a campaña do Benega do 25N apela directamente aos homes, buscando a súa implicación na loita contra o machismo que se dá en tantas situacións cotiás, porque entendemos que quedar calado non é unha opción e que é importante tamén que apelemos a esa sensibilidade e a loitar contra a violencia machista en todos os ámbitos. Últimamente tamén se fala moito que hai un machismo de baixa intensidade. Nos creemos que todo machismo é de intensidade alta e que hai que combatelo en todos os contextos, nas relacións de parella, nas redes sociais, nas relacións personais, familiares, de amizades, no entorno laboral ou no ocio. E para iso é importante que tamén sensibilicemos o conxunto da sociedade, porque é un problema do conxunto da sociedade.